todos, moitas gracias por asistir unha vez máis. Núñez Feijóo, vin como dedicada toda a semana, reuníámonos aquí neste mesmo escenario para facer balance do que fora. Por lo tanto, en 8 meses, o sector lácteo ten a súa disposición 4 ferramentas básicas. En 8 meses se fixo máis que en 8 anos. E as 4 ferramentas básicas son, en primer lugar, o contrato homologado obrigatorio, é dicir, un contrato por escrito entre o gandeiro e a industria. En segundo lugar, un acordo producción entre industria e distribución para evitar empregar o leite como produto reclamo. En terceiro lugar, a tramitación da Lei de Transparencia da Cadena Alimentaria e da Lei de Apoio á Integración das Cooperativas. E en cuarto lugar, axudas directas aos productores, un 142% máis, de 12 millóns de euros a 31 millóns de euros. Cando chegamos á Xunta, pouco máis do 70% dos galegos tiña internet. É dicir, casi 1 millón de galegos non tiñan internet, nin acceso a internet. Hoxe, o 90% dos galegos, é dicir, 9 de cada 10 galegos teñen internet na súa casa, nas súas empresas ou nas farmacias, nos polígonos industriais ou nos centros de saúde. O que é o mesmo, chegamos a 565.000 galegos dun total de 800.000 que non dispoñían de cobertura.